Sinto as miradas, oio os murmurios. Sei moi ben o que pasa ao meu lado e o todo iso seguro. Tamén sei quen son e a onde vou. Sei que hora é por pura intuición, por iso non uso despertador. Hai nas caladas e outras que falan tamén descoidadas, ousadas con lindas miradas. Somos diferentes, pero a xente sempre xente. Son perigosas e moi vaidosas, mimosas e hipertalentosas, pero o que hai detrás é o que debes mirar. Mozas extrañas, mozas extrañas. Non sabes que non debería xulgar un libro pola portada. Mozas extrañas, mozas extrañas. Un peixe cativo pode ser unha piraña. Se pensas que sabes todo o que hai que saber, verás que as mozas extrañas te podemos sorprender. Se pensas que